sempre escoitaba isto desde neno de ninguén é profeta na súa terra, non? Pois eu, por sorte, podo hoxe dicir que sí, que son profeta na miña. A cidade que me ven a hacer ten agora o que é ata a data a exposición máis grande, completa e importante que teño feito das moitas que teño feito polo mundo. Eu teño recordos dende moi cativo sempre debuxando. O debuxo e a narración foi para mí sempre, digamos, o meu xeito de comunicarme co mundo, non? E de plasmar as miñas inquietudes. Eu, ademais, son dunha xeración, claro, nací no 77, entón a miña PlayStation eran os folios de papel e os rotuladores e tal, era co que me entretía eu cando non estaba na rúa xogando. Una entidad como a Fundación, comprometida con la cultura en todos sus campos y dentro de esta con el arte en todas sus manifestaciones, no podía pasar por alto el interés cultural, social y artístico del mundo del cómic. Considerado ya el noveno arte, ha encontrado sin duda su lugar en las salas de exposiciones y en los museos, como bien sabemos en la Fundación, cuando se han cumplido ya los 4 años de nuestra primera exposición que abordaba el fenómeno del cómic. Pero este fenómeno es especialmente interesante cuando hablamos de Rubín, un espíritu auténtico, genuino, que ha sido capaz de conquistar los mercados internacionales tan competitivos y hacerlo además sin olvidar sus raíces gallegas. Esta es una idea especialmente sugerente e inspiradora para la Fundación como entidad gallega y para el público que nos sigue. Como bien decía Rubín en su inauguración, antes parecía que había que haber nacido en Nueva York o en Madrid para triunfar en el mundo del cómic, y él, naciendo en Orense, rompió esa barrera, por supuesto con sacrificio, como dice el título de la exposición, con perseverancia y yo añado con mucho talento. Tenemos un cartel que tú has realizado, es proceso para la exposición, además elegiste el título de la exposición y creo que resume tanto la imagen como el título, el sentido de en qué consiste la exposición, o sea, que cuéntanoslo tú. Pues eso, un poco lo que quería representar es como pese a todos los sacrificios, ¿no?, que supone el dedicarse a cualquier medio artístico, ¿no?, en este caso el cómic, y lo que cuesta pues llegar a convertirlo en profesión, pues se puede lograr, ¿no? Se puede lograr y puedes al final pues elevarte, ¿no?, sobre todo eso y tirar hacia adelante y tener una vida. Y por otro lado, esta imagen es como una especie de alegoría o de broma hacia un cuadro del Renacimiento de la ascensión de Jesucristo, y todos los personajes que están por aquí son personajes con los que yo he trabajado, ¿no?, personajes de mi bibliografía, están colgados tal cual como en el cuadro ese, buscando el tal. Me parecía que podía funcionar muy bien como imagen, tener impacto, y al mismo tiempo pues es una broma personal sobre cómo me ve alguna gente. A mí lo que me gusta, el título de la exposición que es tuyo, que es Sacrificio y Destrucción, 15 años de cómics de David Rubín, sí. Creo que da esa idea un poco que tiene de muestra antológica, ¿no? Desde las primeras cosas que publicas profesionalmente hasta 15 años después, sí, claro, que eres un autor muy conocido en todo el mundo, ¿no? Y digamos, de esos principios duros, ¿no?, a esa elevación, a ser ahora, por suerte, pues un autor reconocido y que puede vivir de su trabajo, ¿no? Entonces estas flechas del proceso duro de San Sebastián me parecen una maravilla, y todos tus personajes debajo
yo creo que el cartel cuenta la exposición. Yo creo que sí, además un poco también el giro del Renacimiento y todo esto y lo de la pintura religiosa y tal como alegoría, porque creo que un poco la función que tenía esa pintura en aquella época era también la de un poco ser didáctica, ¿no? La de un poco contarle las historias al pueblo a través de imágenes para que las entendiera, ¿no? Y tal y cual. Y un poco lo que yo pretendo, ya no con el cartel, sino con la exposición, es justamente el demostrar pues a ese chaval o esa chica que sueña con que quiere ser artista un día y poderse ganar la vida con esto y tal, ya sea con el cómic o con cualquier otra disciplina, que sí se puede, que es posible, ¿no? Que cuesta, que implica mucho sacrificio, mucho trabajo, pero que se puede conseguir. Una cosa que me gusta es que hemos añadido contenido de realidad aumentada con el teléfono móvil. Bueno. Por ejemplo, en tu cartel, cuando ven a este símbolo, la obra tiene contenido adicional de realidad aumentada, se vendrían, lo pondrían así y verían cómo, a qué TVO corresponde cada uno de los personajes que aparecen en tu obra. Directamente a la imagen, sin QR ni nada. Realidad aumentada, sobre la propia realidad, contenidos extra. Joder, qué guay. Mira, David, el héroe que yo creo que para ti esto es un antes y un después, ¿no?, en tu carrera. Pues la verdad es que sí. De hecho, cuando hice el héroe pensaba que iba a ser mi último TVO. Pensaba que non iba a facer máis despois, non? Estaba nun momento da miña vida, da miña carreira, onde xa me empezaba a dar conta, con 30 e poucos anos, que non podía estar toda a vida traballando 8 horas e ao mesmo tempo meténdome 4 na casa facendo TVOs, non? Entón dixen, bueno, pois voume ir pola porta grande, voume ir facendo a obra que levo toda a vida querendo facer e agora ainda por riba me sinto, digamos que xa controlo os meus poderes de superheroe, autor de TVOs e podo facela, non? E así foi. O que non sabía, nin me atrevía sequera a imaginar, era que iba a ser a obra que me abrirá as portas para ter a día de hoxe pues, unha carreira internacional. Una cosa que es curiosa, esto te abre, entre otras cosas, el mercado de los superhéroes. Y el primer superhéroe es Superman, que en el fondo no deja de ser una versión contemporánea de Hércules, ¿no? Entonces, sí. Y aquí es Hércules tu personaje. Sí, que para min os mitos gregos e tal son como os superheróis da época, non? Igual que a inversa, penso que os superheróis como iconos en sí, a día de hoxe, cumpren a labor que os mitos gregos cumplían na súa época, non? Son inspiradores, sirven para explicar outras historias, non? Para contarnos cousas de nós a través das súas fazañas e tal. Entón parecíame perfecto, o vehículo perfecto, utilizar a Heracles para por un lado, pues, contar a súa historia, pero dun xeito diferente, servíame para meter tamén cousas persoais miñas, reflexión sobre a arte do cómic, sobre a cultura e outros temas metidos aí, e por outro lado servíame tamén para brindarlle unha carta de amor ao xénero dos superheróis, e en especial a unha autora, Jack Kirby, que foron os que a min me inspiraron dende crío, non? Fixeron que me aficionara a esta arte e que a día de hoxe pois este gañando unha vida con ela e agora este falando ti aquí neste museo contigo. Fíjate que aquí tenemos muy claramente, ¿no?, cuando hablábamos del superhéroe, ¿no?, aquí tenemos un guiño a Superman, el primer superhéroe con Heracles en la propia exposición. Sí, eso de feito é unha especie de crítica, non? O rollo do cliché do superheroe, de como quitando, que sempre hai, por sorte, pequenas pírulas de genialidade dentro do xénero, que todos os anos sai unha, dúas obras que son maravillosas, polo xeral convertiuse nun tema bastante random, non? Con personaxes moi planos, que igual que de tanto contar durante tantos anos
as mesmas historias pois remataron un pouco xa tal. Entón, pois, nesta secuencia, por exemplo, do heroe, o que fago é iso, facer loitar o heroe, a esencia do heroe, que é Heracles, non? A partir da cual chega Superman, chega Batman, chega todo eso, non deixan de ser reflexos do que simboliza Heracles contra un exército de Supermanes random que son puro cliché, non? Un pouco vai de iso tamén, non? É unha carta de amor, como dicía, o xénero, pero tamén é unha mirada crítica hacia o mesmo. Fíjate, aquí se ve tu modo de trabajar, el que ya tienes abandonado por haberte pasado al digital, ¿no? El lápiz, la tinta, el color, sí. Y mostrarlo en una exposición, que eso es lo bonito, el proceso. Sí, bueno, trabajando en digital haces lo mismo, ¿no? Se puede mostrar luego también y yo además guardo los procesos, pero sí que es cierto que, aunque esto está moi guai para luego ver en exposición, eu a verdade, agora que o vexo, daquelas eu xa empezaba a notar certo cansancio co rutinario que se me volvió o proceso, non? Facía, se te fixas, uns lápices moi traballados, con moito detalle, con todas as decisiones tomadas. Xa contaba aí todo o que quería contar, entón logo facer o paso a tinta era máis unha labor artesanal, máis que outra cousa. Oficio que arte. Xusto, non me aportaba a min xa un risco, non era unha labor intelectual, digamos, entón aburríame, remataba por aburrirme. Dende que pasei o digital, por exemplo, que fago é a fase de lápiz máis alto, é casi un esbozo moi xenérico, onde non me preocupo para nada do estilo, senón só de contar a historia, e logo onde debuxo de verdade, esa, coa tinta directamente. Entón, volvín a recuperar esa ilusión, porque agora en tintar volve a ser debuxar, xa non é definir, como me pasaba antes, non? Entón, desfruto moito máis de todo o proceso. Mi primer agradecimiento por esta exposición es para a Fundación, que es quien ha hecho posible esta exposición. Y sobre todo quería destacar que, además de esta exposición de David Rubín que hoy inauguramos, la Fundación ha programado ya 3 veces exposiciones de cómic en un periodo razonablemente corto, de año y pico, 2 años. Es decir, está apostando por el cómic como objeto museográfico, como objeto de arte que entra en las salas de arte, o dicho de otra manera, como un arte con mayúscula. Una cosa que a mí me gusta mucho en las exposiciones es poner los cómics físicos, editados, que estos son cómics que se pueden comprar en el mercado o ir a bibliotecas, ¿no? Porque el cómic, en realidad, es esto. Todos los originales son precisos para la exposición, pero es un paso intermedio. Realmente, sí, todo se hace para que la gente lo lea y el resultado final es esto, no lo que vemos en las paredes. Sí, de feito, para min o original de verdad, o resultado final, a obra rematada, é o libro impreso, non os originais son todos work in progress, non? Son partes da cadea, pero o que de verdade a obra final, o que eu busco e o que digo, vale, quedou ben, isto por fin é o que eu quería facer, é o que quería facer, é o libro impreso. Para min iso é importante. Unha pena que agora, co do Covid, pois non se podan por aquí para que a xente os olle e tal, os teñan que ver así deste xeito, pero bueno, é o que hai. E logo, pois, quen lle interese, pois, ten unhas cantas referencias da miña obra aquí, non están todos, pero bueno, hai bastante, e pode logo ir, pois, eso, unha librería, unha biblioteca, onde queira para lelos. Tenemos aquí además una cosa que a mí me interesa mucho, ¿no? Que se ve perfectamente tu modo de trabajar tanto desde España como para afuera, ¿no? Es decir, aquí hay ediciones, como puede ser el Gran Hotelorismo, por ejemplo, que es una obra 100% española que salen de fuera, y otras como pueden ser Éter, que es una obra hecha para América que tiene su edición en España. Sí, sí, claro. Para mí é importante eso, traballar para os dos lados, non? Que haxa crear sinerxias entre un mercado e outro, entre os lectores dun lado e os lectores de outro, non? E sobre todo crear industria aquí, que é o que precisamos, non? Por eso considero importante, ainda que traballo para
para editoriales americanas, tamén sacar os meus socos, dedicarlle un tempo preciso para crear obra aquí, directamente aquí, con editoriales de aquí, como pode ser Astiberri e eses casos que comentabas. É importante. Aquí te tenemos recomendando a todos los visitantes tus obras para que las puedan disfrutar. Aurora West foi o meu, digamos, a miña primeira encarga, o meu traballo directo para o mercado americano. Tiven a sorte de que me chamou un dos meus autores preferidos, chamoume Paul Pope, que lin o Heroe en español, porque non estaba daquelas en outro idioma, caeume nas mans, lino, e ti tes un feeling, un tal que pega co meu. Teño esta idea, estou facendo este libro e me gustaría que tú dibuixaras e tal. Para min foi alucinante, non? Un dos teus autores favoritos, de golpe chamou un rapaz de Ourense para que faga isto, non? Eso abriume, porque ele, claro, é famosísimo e tal, abriume moitas portas. Con Aurora, unha das cousas que Paul Pope me deixou clara era que ele quería que fixéramos un cómic para as rapazas, pero decía, non quero facer Wonder Woman, non quero facer unha persoa así icónica e tal, quero falarlles de tú a tú as rapazas de 15 e 16 anos que leen manga e que cando de repente pasan os 18, se meten noutras lecturas e tal, abandonan o cómic porque non atopan nada para elas no cómic americano, que é o seu caso, non? Claro, viva lá. Foi unha maravilla, eu disfrutei moito facendo este cómic e ademais foi un exitazo absoluto, que non nos esperaron, estuvo na lista do New York Times dos máis vendidos, foi un locurón. David foi un compañero que xa se notaban as mañas desde o principio. Pasábase todo o día debuxando, tiña unha técnica depuradísima, tanto de cómic, banda deseñada, como despois a nivel dibuxo clásico. Tiña unha facilidade para dibuxar abrallante. Non sei, xa dende moi rapaz utilizaba o feito do debuxo e da narrativa como un medio para expresarme, non? Para comunicarme, para incluso intentar entender cousas que igual non entendía así de boas a primeiras, non? Cando era rapaz. Lembrome, por exemplo, de unha anécdota que agora me ven á cabeza de cando era moi cativo, iría eu en primeiro de GB, que era daquela, tería 6 años, unha cousa así. E había unha rapaza que me gustaba da miña clase. E lembrome que non sabía, eu, cativiño como era, non sabía nin que dicir, nin como manifestarlle o moito que me gustaba e tal, estaba aí como namorado dela. Entón, fixen un cómic na miña casa, paseime unha noite, tal, facendo, tal, con moito cuidadiño, coas ceras plastidecor, e o día seguinte leveillo ao colexio, e amoseillo a ele e tal, onde nese cómic o lelo explicaballe o moito que me gustaba e tal e cual. Eso, non sei como foi, montouse un rebumbio, empezou a rular por toda a clase, chegou á mesa a profe, e eran outros tempos, non? Eran os profesores que ainda quedaban do tardo franquismo. E colleu, lembrome que ainda me choveron un par de reglazos destes de madeira por aquelo. E penso que un pouco esa mistura de candidez, de paixón, de emoción e de amor misturado con esa violencia é un pouco unha boa metáfora, un reflexo do que é a miña obra a día de hoxe.
tenemos Éter, que es una de las grandes colecciones que actualmente trabajas tú para Estados Unidos, con Dark Horse. Sí, a verdade, foi toda unha sorte, non, que me chamara Dark Horse para participar nesta serie, porque é un verdadeiro regalo para un artista. É unha serie que brinda a posibilidade de debuxar un montón de cousas que nunca tería pensado debuxar, e ademais traballar tamén con Matt King, co guionista, que é un tipo que temos un montón de cousas en común, e alguén a quen eu xa admiraba previamente, antes de saber que remataríamos traballando, pois é algo moi guai. Matt fai que todo sexa moi fácil, ademais temos un xeito de traballar en Éter que é moi diferente a como se suele traballar no mercado estadounidense. Primeiro, falamos moito do que queremos contar en cada un dos arcos argumentais nos que se divide a serie, propoñemos un montón de ideas, facemos unha especie de brainstorming de toma e daca, e ao final de todas esas ideas que tanto el como a min vamos metendo no caixón, el colle todo eso cando escribe o guiós. Entón, logo eso xa me pasa e eu xa me poño a debuxar. Entón, non é unha sensación de traballo en cadea, non, como suele ser este tipo de encargos. Vosotros tenéis una cosa que me gusta mucho, ¿no? Ese modo de trabajar, que os lleváis muy bien, que se nota en el resultado, ¿no? Que parís la obra juntos, ¿no? Sí. Hasta el punto que en esta exposición allí tenemos un precioso autorretrato que te has hecho tú con el propio Matt y los personajes de te habéis disfrazado, ¿no? Esta exposición aí se ve el cariño que tenéis. Sí, eu penso ademais que unha boa obra xa que cando faz unha obra en equipa, cando faz colaborando con outra xente, neste caso guionista e debuxante, penso que o lector cando colla o libro e se enfrente a él non debe notar onde empeza un, onde remata o outro, non? Ten que sentir simplemente que é unha obra que saiu así porque escribiu esa persoa e a debuxou outra persoa. Se o debuxara outra persoa Éter, sería unha obra totalmente diferente, non? Porque parte dunha amalgama de ideas e de emocións de dúas persoas metidas en sintonía. A mí me gusta mucho, dentro de las diferentes, digamos, sagas que hay dentro de la colección, ¿no? Cada uno de los arcos argumentales, ¿no? Cómo le das una personalidad a cada arco de portadas, ¿no? Por ejemplo, estas 4 se nota que son... Estas son do último arco. Con esta apetecíame, cando empezamos a planificar o tema antes de meternos o lío, apetecíame facer algo diferente con respecto ás outras. Entón, comentei tanto a Matt como a editorial que quería facer portadas dobles. Entón, que quería que cada grapa tivera a imaxe da portada continuara na contraportada, non? Que é algo que non se suele facer moito nos comic books en Estados Unidos. A verdade, a editorial parece genial, a todo o mundo moi ben, tiramos pa diante co tema, e a min brindoume, pois eso, o feito de poder facer unhas portadas que xa non só é unha imaxe de impacto, non? Que é o que importa nunha portada que chama a atención, senón que tamén ten un discurso narrativo, porque precisas recorrerla entera, non? Abrir o TVO entero para tal, é un xeito xa de que a portada funcione tamén como viñeta. A min todos esos xogos narrativos gustan un montón. Pois gústame de Rubín, que é un autor que, bueno, non ten pelos na lingua, non? É capaz de verter opinións de todo tipo, que moitas veces denotan o seu compromiso social, que penso que é auténtico, e, bueno, cando menos, penso que é útil, é valioso. Resaltaría 3 puntos del trabajo de David Rubin. En primer lugar, su capacidad y su energía kirviniana para representar multitudes. En segundo lugar, su querencia por añadir extras donde introducir los procesos de trabajo, por las páginas a lápiz, las páginas entintadas, las páginas a color. Y en tercer lugar, su diseño, desde el lomo, las tapas,
la contraportada, las guardas, páginas de títulos de crédito, los créditos de la editorial, nuestras biografías. Un diseño con un punto digital abstracto, distorsionado, que añade la visión cyberpunk que tiene la obra. Pois Gran Hotel Abismo, temos aquí. Gran Hotel Abismo tamén foi para min unha outra oportunidade boísima para traballar con alguén a quen admiraba e admiro un montón, como é Marcos Prior, un autor catalán que dende sempre, dende moitos anos, pois a min gustame moito, non, o seu traballo. E ademais naceu un pouco pois desa rabia, dese enfado que tiñamos, Marcos eu e a maioría da poboación, e que, por desgraza, pois seguimos tendo porque as cousas están como están de mal, con respecto a todo o que está pasando, non? Os políticos ríndose na túa cara e dá igual, e a xente tan tranquila, a pasividade da sociedade ante todo o que está ocorrendo, o ver como cada vez a mezquindade campa as súas anchas, non? Que casi se convirte nun reflexo, no fondo, do que merecemos, non? Como sociedade, porque cada vez somos máis mediocres. É unha obra que tampouco pretendemos dar respostas a nada con ela, non temos respostas de como solucionar o mundo. O que sí pretendemos con ela é axudarte, a quen se achega a lela, axudarlle a que se faga preguntas sobre cal é o seu papel de cara á sociedade e que podería facer máis para ser máis útil de cara a construir un futuro mellor entre todos, non? É unha obra da que me sinto moi orgulloso, un TVO que funcionou e sigue funcionando moi ben, tamén está traducido a moitos países e ademais é algo que me alucina dele que, por exemplo, inda que saiu a finais de 2016, moita xente liu Gran Hotel Abismo este ano, este 2020, con todo o que está pasando co Covid e tal, e veían, moitos o tomaban como que estamos reflectindo o que estamos vivindo agora, cando é un libro de fai 4 anos, non? Por exemplo, saiu o ano pasado, en 2019, saiu publicado nos Estados Unidos, e tamén en todas as críticas, en todos os comentarios que se facían da edición americana, se mentaba que era unha crítica a Trump. Eles o veían, inda que é un libro feito por dous españoles, non sei, idiosincrasia e tal, eles o estaban vendo como se estiveramos falando da súa propia situación, o tomaban dun xeito totalmente natural. E, por exemplo, cando fixemos este libro, Trump todavía non era presidente, era todavía Obama. Entón, ao final, as propias obras, os propios tebeos, te superan como autor. Bueno, pois aquí estamos con Beowulf. Beowulf é un traballo dos que máis cousas boas trouxe a miña vida, non? A miña primeira nominación aos Eisner foi en parte grazas a este traballo. E un montón de cousas máis. É posiblemente o meu libro máis traducido a outros idiomas, noutros países. E ademais brindoume a oportunidade de traballar con Santiago García, que éramos amigos, pero non tiveramos ata data ocasión de traballar xuntos. Hola, soy Santiago García. He tenido la suerte y el privilegio de colaborar con David Rubin en el libro Beowulf que publicamos hace 7 años con Astiberri. Para mí, Beowulf es un libro importantísimo y uno de los momentos fundamentales de mi carrera como autor, y casi podría decir que en ese sentido David me salvó la vida. Beowulf es un proyecto que venía arrastrando desde hacía muchos años, antes de haber publicado nada, y que después de mucho esfuerzo parecía que se iba a quedar inédito y perdido para siempre, cuando David se ofreció de motu propio a sacarlo adelante. Foi, eu lembrome, no ano 2012 ou así, debeu ser, cando
Santiago anunciou que un proxecto co que levaba 10 anos traballando con Javier Olivares, con outro ilustrador que é un dos autores tamén os que eu máis admiro, colleu e anunciou que o cancelaban, que non o ian a rematar, non o ian a publicar nunca. Entón a mí entroume como unha carraxe de moito cuidado, non? Empecé a dicir, joder, que pena, porque eu como lector quería ler esta obra destes dous e tal. Entón collín así un pouco sen pensar moitas cousas, chamei a Santiago e dixenlle, mira, se agardas por min, porque eu daquelas estaba traballando, rematando o Heroe 2, se agardas por min, debuxo cho eu. Trabajar con David me transmitió una energía, una urgencia y una necesidad de hacer las cosas que hasta ese momento no había tenido, y de su ímpetu y de su entusiasmo no solamente salió el propio libro de Beowulf, sino muchísimos otros de los que yo hice en aquel momento. Beowulf, ademais, é un TVO que a mí me axudou a crecer moito como autor. Non provei nel fórmulas, narrativas e cousas que ata o momento nin me atrevera a pensar nelas ou nin sequera era consciente que se podían chegar a facer nos cómics. Con David la producción y la creatividad es un chorro continuo que te arrasa y que te obliga a nadar para que no te lleve por delante. Creo que Beowulf es una de las obras que más alegrías me ha dado. Ha sido publicado en muchos países, ha sido no solo traducido a lenguas como por ejemplo el checo o el polaco, sino que en sitios como Estados Unidos ha tenido múltiples ediciones. Y la verdad es que puedo decir que mi carrera como autor no habría sido la misma sin David Rubin, y le estaré siempre muy agradecido. Gracias, David. Saín fortalecido, non? Saín feito polvo, foi un parto difícil, pero conseguí, penso que cando saín mellor autor do que cando comecei a páxina 1. É moi importante, penso, comprender no universo de Rubin as súas influencias, porque son moi diversas e son realmente enriquecedoras para o seu propio universo. Por unha beira, Rubin abreva, por así decir, do cómic estadounidense mainstream, de autores, pois, como por exemplo o famoso Frank Miller, pero tamén do manga, autores como Tezuka, e mesmo quizáis incluso a un nivel xeracional, porque colleulle de xove o Son Goku, Dragon Ball. E, por último, tamén, evidentemente, pertence e coñece unha tradición de banda deseñada europea e mesmo nacional española, da cal tamén se lle poden rastrexar influencias. Y aquí está el manga, que es otra de tus influencias y que has hecho historias, digamos, el especial Ibero Manga, pues es quizás una de las más claras, ¿no?, de ese otro fuente o gran escuela de cómic, ¿no?, que es la japonesa, el manga, ¿no?, que también te ha influido y que está en tu trabajo. Moitísimo, sí, dende logo. Aquí, ademais, nesta historieta que está aí, que recuperamos para aquí, que xa ten moitísimo tempo, a verdad? E tamén, para min, outro brindarlle un tributo a non só manga, senón a un xénero cinematográfico que a mí me flipa, que é o Kaiju Eiga, que é un xénero cinematográfico xaponés, non? Que estas series, estas películas de Ultraman, de superhéroes xaponeses destes raros loitando contra monstruos que son señores disfrazados de goma e tal, todo que como moi ridículo e moi kitsch, pero que de Godzilla, sí, a min fascíname. Eu fun destes rapaces, moitos de vos sodes novos, non vos lembrades, pero cando se estreou a peli de Superman de Richard Donner, un montón de rapaces, sobre todo en España, non sei por qué, morreron porque se disfrazaban de Superman e se tiraban pola ventana pensando que podían volar. Eu fui un deles.
E me salvaron, no último Inter, me salvou o meu pai, que de feito o conto nun cómic meu, na Tetería do Somalayo, conto ese caso en concreto o día que me salvou a vida meu pai de non tirar pola ventana, porque o tío me viu xa con medio corpo fora, e aí tamén meu pai foi moi listo. Colleu e dixo: Superman, Superman, te necesito. Entón yo dije, ¿qué pasa ahí? Y me volví a meter para adentro y me dijo, me cago en la puta, que me vuelvas a meter. Este o que teño aquí detrás, esta portada de Batman, para min foi unha das encargas máis ilusionantes. Por un lado é algo moi importante porque é a portada do Detective Comics número 1000, un número senlleiro, e por outro lado porque me deu pea a poder, por un lado, homenaxear a uns dos meus personaxes preferidos do cómic que o levo lendo dende crío, e por outro lado porque a min sempre cando fago portadas intento non só buscar o estético, non? Que tamén hai que buscar un impacto estético rápido e tal, pero ao mesmo tempo tamén tento buscar sempre a narrativa, non? Que a portada tamén funcione como a lectura dun cómic. O problema que había aquí de entrada era que esta parte de aquí é a portada e esta parte de aquí é o que ven a ser a contraportada do libro. Que pasa? Que a acción comeza deste lado, comeza por atrás. O que estás vendo é un spoiler, non? Na portada que estás vendo é o final. E o que tentei facer aquí foi contar nunha soa acción, unha acción continuada, que vamos seguindo grazas ao persoaxe de Batman, vai facendo todo isto hasta aquí. Contar a historia do persoaxe. Entón, a primeira vez que o vemos, ten o aspecto traxe tal que tiña nos seus inicios, cando o inventaron, en 1939. Este é o aspecto do persoaxe máis ou menos durante a gran parte da década dos 40, do 50 hasta mediados dos 60 máis ou menos. E aí pasamos á encarnación do persoaxe nos anos 70 e parte hasta mediados dos 80 máis ou menos. Esta é a encarnación que lle deu Frank Miller nunha obra que cambiou tanto o modo de entender a persoaxe no ano 86 como o cómic en xeral. A partir de aí empezouse o cómic de superhéroes, digamos, comezou a ser adulto. Aquí pasamos aos 2000, a comezos dos 2000, Paul Pope fixo unha obra que se chama Batman ano 100, que é, digamos, ata agora no que levamos de novo século a obra máis redonda, mellor que se fixo co persoaxe, e de aí saltamos a imaxe central, que é o Batman actual, o Batman que sai agora nos tebeos que se están publicando actualmente, que está guionizando Tom King, que é un gran autor tamén. É un pouco, pois eso, polo medio, meter villanos que teñen estado na historia do persoaxe, meter elementos que teñen que ver con el, non? A idea é que de entrada sexa conseguir unha imaxe que cree un impacto que cando vesas digas, ostras, que guai, e te quedes con iso, pero que te provoque a chegarte a ela e quedarte mirando
todos os detalliños, e dicir, hostia, mira, aquí nesta ventaniña está Dous Caras, que é outro enemigo de Batman, aquí o Pingüino, o sea, aquí hai un detalle que tal. Entón, eu penso que sempre intento que haxa dobles lecturas, non? Que de entrada ti leas o cómic dun tirón, que vayas como un foguete, porque te atrapa a historia, porque queres seguir vendo que pasa e tal, e todo está pensado penso a narrativa para que podas ir rápido e disfrutala ben. Pero, ao mesmo tempo, fago de tal xeito que logo se volves o libro, tempo despois, nunha segunda ou terceira lectura, sempre atopes cousiñas novas, pluses que non veras na primeira vez ou que non repararas neles, e que consiguen que se dé outro aliciente máis, outro placer máis como lector. É o que fan que os libros se relean, non? Que un lle provoque voltar a eles, eso que fan que os libros tamén se manteñan vivos. Vale, eu máis que falar da obra de Rubín, quería destacar a súa labor divulgativa. É unha persoa que sempre está interesada en ir ás ferias, que se preocupa polo que se está facendo agora mesmo. Tamén é alguén que apoia os novos autores, e iso é moi importante, porque ao final é un chute que lles das aos pequenos para que poidan crecer con este respaldo. É algo que quero destacar porque non todos os autores consagrados, tanto a nivel nacional como internacional, fan. Porque se eu traballo para Estados Unidos e debuxo Batman e fago non sei que, hago outro tal, é grazas a que antes uns tipos de Bilbao apostaron por min e me empezaron a publicar en España. Ese é o rollo. Entón, penso que se algún día temos que dar algo forte, só pode ser creando para a propia, non hai outro camiño. Entón, ainda que cobro menos por facer este traballo, que se directamente lle ofrecera unha editorial americana, como agora podería facer, eu considero que teño esa débeda e que a máis me apetece pagar esa débeda. Considero xusto e faime sentir ben pagar esa débeda e loitar porque algún día os que veñen detrás de min e se queiran dedicar a isto teñan máis fácil do que o tuven eu cando comecei a abrirme camiño. E nada máis, moitas grazas pola vosa atención.